Un invitado moi especial. Foi un auténtico placer. Encantado de estar con vos. Ola, queridas persoas. Moitas grazas por estar aquí en outro programa máis do noso podcast, Irregulares. Hoxe temos connosco un invitado moi especial que nos fai moitísima ilusión que estea aquí connosco. Pablo, que tal? Benvido. Pois moi ben, encantado de estar con vos aquí neste podcast. Bueno, pois se che parece, comezamos coas preguntas. Pois imos a por elas. Desde cando che gusta a astronomía e como te decataches disto? Mira, pois é que sempre que me preguntan isto, sempre digo que non teño recordo de cando foi. Ou seja, que tivo que ser dende moi pequeno. Gústame dende moi pequeno. E ademais, bueno, o meu tío, sobre todo o meu tío, cando facíamos así comidas ou ceas familiares no verán, e se facía de noite, pois como me miraba a mí mirando para arriba, para o ceo, pois el sabía algo de astronomía, entón tamén me explicaba cousas, non? E foi unha cousa que non fixo máis que medrar a curiosidade por aquelo, querer ter un telescopio, aforrar para comprar un telescopio. Entón, pois é que non te podo decir dende cando, porque penso que dende sempre, dende moi pequeno. Que maravilla. E dende cando che gusta a historia? E como te decataches tamén? Pois mira, aí teño unha anécdota curiosa que contarte, porque a min gustame a historia, por suposto, pero o que máis me gustaba dentro da historia era a arqueoloxía, vale? O tema de excavar na terra para buscar tesouros, para buscar cousas antigas. Mira, vou vos contar unha anécdota. Eu estaba na guardería, ollo, nin sequera en infantil, na guardería con, pois non sei, debería ter eu 3 anos ou así. E chamaron os meus pais, cando me viñeron a buscar, chamaron por os meus pais para ensinarlles o que había feito eu no patio da guardería. Que había feito Pablo no patio da guardería? Pois había feito un pedazo de burato tremendo no chan, ali na terra, claro, pero un burato enorme, que entraban como 3 rapaces dentro. Entón eu, con unha pala de plástico desas de xogar, do areeiro, pois había feito un burato, en teoría, según parece, eu dixen algo así como que para buscar tesouros, claro. Ou sexa, que tamén penso que o tema da arqueoloxía me gusta dende ben pequeno, porque xa tiña eu esa obsesión de furar na terra para buscar cousas. E isto eu non me lembro, pero contamos meus pais que pasou esta cousa, ou sexa, que imaginades, dende moi antigo, dende moi neno. Pois moi bonita anécdota. Sí, curiosa, sí. Pois tamén vai unida de alguma maneira, bueno, de alguma maneira está unida claramente, coa nosa seguinte pregunta, que era cando te decataches de que querías ser arqueólogo. Pois eso sí que foi un pouco máis tarde, un pouco cando vas avanzando na secundaria, na ESO, e despois diste, bueno, pois agora vamos a facer o bacharelato, entón tes que empezar a escoller, non? Tes que empezar a escoller se, na miña época era se o fago por ciencias sociais, se o fago por ciencias puras. Entón, como se me daban mellor as letras, vamos a decir, que as sociais, que as puras, que a matemática, por exemplo, que agora me gusta moito, pero que de aquela me costaban un pouquiño máis, pois claramente dixen, pois nada, teño que estudiar para ser arqueólogo, que é estudiar historia. Na miña época estudiabas historia e logo te especializabas en varias ramas, non? Entón, decidín estudiar historia porque, pois eso, cando chega o momento de escoller, eu sempre tive a idea de escoller algo que me gustase, é dicir, estudar algo non tanto pola saída profesional que poidese ter, que tamén está ben, pero sobre todo que disfrutase eu estudiando. Escoller eu por primeira vez algo que, vale, o que vou a estudiar non me vai a supoñer moitísimo traballo porque me vai a gustar moito facelo. Entón foi aí un pouco na transición entre a secundaria e bacharelato, é cando pois tes que empezar a decidir un pouquiño, polo menos, que camiño vas tomar, inda que logo inda teredes moitísimo tempo para escoller outra cousa ou para cambiar, pero no meu caso foi aí cando dixen, vale, pues vamos a ir por isto que me gusta, que é isto, arqueoloxía.
E o de ser profe de xeografía e historia, de onde ven? E o de ser profe ven de que tamén descubrín, gracias a, sobre todo gracias a unha agrupación astronómica, un grupo de xente que lle gusta a astronomía, descubrín que non só me gustaba a astronomía, senón que tamén me gustaba contala. É dicir, tamén me gustaba explicar cousas, non? Cousas que eu sabía, pois compartilas con máis xente. Xa estaba eu, pois en que curso está? Mira, pois estaba eu en terceiro da ESO, no que estades vos agora. E aí, por primeira vez, me animei a dar unha charla de astronomía en Vigo para a xente da agrupación, para a xente da asociación, non? Xente maior que lle gustaba a astronomía. E gustoume moito e dixen, pois, e a xente tamén lle gustou bastante. Entón, eso animoume bastante a decir, pois mira, isto de non só saber dunha cousa, senón tamén compartilo, transmitirlo a outra xente, pois tamén me gusta, me interesa, entón, pois, blanco en botella, non? Se me especialicei nunha cousa que me gusta e me gusta contala, pois que mellor que contar ya as mentes do futuro, que sodes vos. Pois moi ben. Onde estudaches? Recoméndalo. Tes así algunha anécdota? Pois mira, eu fixen en Vigo, moi preto da miña casa, ao instituto, a secundaria, nun instituto que se chama Instituto de Educación Secundaria Castelao. E bueno, pasei non moi ben aí. E logo a carreira estudiei en Santiago, na Universidade de Santiago. Eses anos de carreira igual foron os, non vamos a decir os mellores, porque todos os anos teñen cousas boas, pero en Santiago pasei non moi ben. En Santiago pasei no fenomenal, porque ademais é a primeira experiencia fora da casa, téndote que organizar ti, téndote que administrar os cartos ti, tendo total liberdade e tamén tes que ter a responsabilidade pois, para sair pola noite, logo dedicarlle tempo a estudiar, facer todas as cousas que se podes facer cando eres completamente libre, pero tamén sendo responsable con que estás, ao final estás estudiando, non? E a verdade é que sí que recomendo a experiencia, no meu caso, non? No meu caso de Santiago, pois foi fantástica. Foi moi enriquecedora en todos os sentidos, tanto a nivel de estudio como a nivel de aprender a empezar a moverte ti só polo mundo. Cal foi o lugar que descubrires na tua estancia en Cariño que máis che gustara? Es que vivides nun sitio moi chulo. Vivides nun sitio precioso, cunha natureza e unha paisaxe natural espectacular. Eu quedei, non vou a decir o que di todo o mundo, que Cabo Ortegal é espectacular, pero como sabedes, eu me movía todas as tardes por ali pola vosa serra, entón se teño que decir así en xeral, eu quedei enamorado da Serra da Capelada. Recorrina, se non toda, casi. E a verdade é que, vamos, boto de menos moitísimo as miñas tardes camiñando por ali. É un sitio espectacular. A de logo Cabo, por suposto, chulísimo, moi impresionante, pero toda a serra en xeral a lembro con moitísimo cariño e con ganas de voltar por ali. Pois imos coa última pregunta xa. Bueno, non é unha pregunta así como tal, pero sí que pedirche que defendas a túa asignatura, Xeografía e Historia. Por que é importante Xeografía e Historia? Que fácil, se poden decir moitas cousas. Mirade, eu, se non vos lo dixen, vos lo digo agora, pero creo que sí que vos lo dixen. Xeografía e Historia é unha asignatura que sirve para, sobre todo, ademais das datas, ademais de todo o que vos explicamos aí, sirve sobre todo para que coñezades un pouquiño a historia da nosa especie, vale? É dicir, é a nosa película, é a película do ser humano na Terra. E a xeografía é o escenario, a xeografía é o escenario onde se fai esa película. Coñecela, e coñecer o que pasou, e aprender das cousas que pasaron, estos lugares onde pasaron, eu sempre pensei, cos anos o vou comprobando,
de que me serve sobre todo para que sexa máis difícil engañarme, por exemplo. Se coñecedes a historia da vosa especie, a historia da humanidade, a historia dos vosos conxéneres por todo o mundo, vades a ser moito máis capaces sempre de detectar cando alguén vos intente manipular ou cando alguén vos intente contar algo para levarvos ao seu bando. Entón, vos vai a crear unha conciencia que é unha conciencia crítica diante das cousas. Vades a poder ter unha opinión propia, vosa, e fundamentada. Fundamentada en, non, mira, eu xa sei que fai 200 anos pasou isto, que é moi semellante ao que está pasando agora, e sei cales foron as consecuencias, sei cales foron as causas. Entón, eu penso que a historia é unha gran formadora de experiencia e de conciencia crítica. E a xeografía é o escenario onde pasa todo eso. Entón, non se pode desligar unha película do escenario, porque o escenario a veces tamén é importante para entender determinados acontecementos históricos. Entón, creo que é a mellor defensa que se pode facer desta asignatura, que é unha asignatura que pense que non lle vale para nada, penso que se equivoca, porque se poden extraer moitas leccións do que pasou xente como a nos fai, pois centos de décadas, centos de anos, milenios, se poden extraer moitos coñecementos. Bueno, Pablo, pois ata aquí as preguntas. Grazas infinitas por estar aquí connosco. Pois nada, foi un auténtico placer. Ahora que xa veñen as festas, pois nada, disfrutar das vacacións e feliz Nadal e próspero ano. Igualmente. Aos nosos invitados dámoslles un pequeniño agasallo. Xa miraremos de facercho chegar. Non, eu iré por ali a darme un paseo pola miña querida Serra da Capelada e xa buscareivos para que mo pasedes. Pois moitas grazas. Pois un placer, chicos, un gusto volver a falar con vos. E a vos, pois vémonos no seguinte programa. Seguídenos nas nosas redes e estade atentos ao próximo. Ata entón.